Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. Unha pequena fortuna. Pero que sono teño. Está lista a versión 167 do contrato cos empresarios chineses, señor Benny. Podo marchar? Está mal, está mal, está mal. Ten os miolos esmiuzados. Este contrato non vale. Por que está mal, señor Benny? Un acordo no que vostede gana e eles perden non é un contrato. Ten que incluir un prato especial con salsa de pato. Ten os miolos durmidos, pan branco, salsa de pato. Sei que non fuches na túa vida a un restaurante chinés. Hai que sair máis da casa. Faino outra vez, outra vez. Perdoe, señor Benny, xúrolle que foi sen querer. Osmar, érguete. Está soando o teléfono. Fun eu que pasou toda a noite experto intentando superar o récord de Bob xogando a Angry Broas. E agora resulta que o que está canso és ti. Diga. Si, son eu. Ah, en serio? Non me diga. Ah, non me diga. E logo quen era? Non mo dixo. Pero, que che dixo? O meu tío Adamastor acaba de espichar. Espichou? Non, que traxedia. Teño o corazón. Diz que me deixou unha pequena fortuna. Cheo de ledicia e esperanza. Ah, e o tío Adamastor convidábame todos os veráns ao seu castelo. Que ben o pasábamos xuntos. Que no pasaba ben era el. Ah, quen ten cara de funeral? Quen ten cara de funeral? O meu tío acaba de espichar. Pero deixouche unha pequena fortuna, o de lai. Son Osmar, señor Max. Espere, como sabe o que pasou? Como o sei? Como o sei? Lembra que son o intendente do edificio. Mira, Osmar, bota contas do que aforraríamos na factura da tele por cable se tivésemos este servizo de primeira. Señor Max, é un centro de espionaxe. Que parvada máis grande. Naturalmente que sí. Pillamos 500 infraccións diarias. Refírome ao seu irmán. Estamos tendo dificultades técnicas. Por favor, espere. Unha fortuna. Pero moi pequena. Un batido de avea, por favor. Eu quero un cóctel de auga carbonatada con xarope de millo, con frutosa, cafeína, índigo, tartracina, ácido fosfórico, glicerina, sodio e uns alcaloides misteriosos. Quero un refresco. Para min unha pizza fermentada con salsa de tomate de confianza e todo o que haxa na cociña que non se mova. A ver, pode valer... Non sexa remirado, Osmar. Sempre pide o prato económico do día. O prato económico do día. Podes tomar o prato máis caro do menú. Ese sería o especial do chef. Custa os ollos da cara. Moi ben, amable camareira. Tráiame o especial do chef. Ganei 2 estrelas da guía Miguelín con esta receita. Quero probala. Lembra que en Francia sempre van os amigos primeiro. Voilà! Pero é unha miñoca. Non, é moito máis que iso. É a famosa miñoca a Pierre. Pensei no mellor e non quero, non podo romper a dieta. Stevie... Arreda dai. Se probo só un bocado igual me engancho. É mellor non saber o que perdemos. Bob... Ei, ese non é Miguelín en persoa. Daron unha terceira estrela. Que ben! Señor
Señor Benny, veño... Vexo que por fin te dignaches aparecer, É que... Como chegas tarde, hoxe vas traballar ata tarde. Non, renuncio ao meu posto. Non podes, son o teu xefe e non o autorizo. Tocoume unha herdanza e non teño por que seguir aturando os seus abusos. Tes razón, síntome moi avergonzado. Sinto moito, foi a vida que me fixo duro. Eu, de cativo, era boa persoa. Deixe o señor Benny, herdei unha pequena fortuna. Xa teño cartos para montar o meu negocio. Espera, cartos? Queres dicir negocio? Escoita, compañeiro, se é unha proposta, acepto. Serás un gran socio, neno. Imos coller a metade dos teus cartos, consolidar inmediatamente a nosa infraestructura financeira e reaxustar a porcentaxe de beneficios da rede de investimento en ouro nos paraísos fiscais. Este é o principio dunha fermosa amizade. Xa que logo, o único que tes que facer é cederme agora mesmo todos os recursos económicos dos que dispoñas. Douvo la benvida, ben queridos alugueiros. É un orgullo enorme que me hincho o peito e me enche os ollos de vaguas cambiar a dedicatoria deste glorioso edificio para poder honrar a... Oxímoro ou ostentoso. Son Osmar, señor Max. Como sexa, non nos imos deter agora nos detalles, señor. Aproveito a ocasión para revogar persoalmente todas as túas multas. Pero xa paguei todas as multas, señor Max, incluída a última por esbirrar ás 7 da tarde. Osmar, antes de que te afagas a vivir como os ricos, debías dedicar unha parte desa pequena fortuna a unha boa causa. Orfanato Municipal de Vilalmorzo. Estes pequerrechos tiveron mala sorte e quedaron sós nos estantes. Son produtos resesos, tristes e indefensos que caeron do paquete. Visito semanalmente e leolles algo. Contos moi emocionantes, supoño, pola expresión das súas caras. Como podes ver, Osmar, o orfanato necesita cartos. Cando teñas esa pequena fortuna, acórdate de reservar unha parte para eles. O que? Nunca viches esta xente, non a coñeces de nada. O primeiro é o primeiro. Axudar a xente necesitada que coñeces e amas. A min, por exemplo. Pero ti non o necesitas. Que non o necesito. Teño que tomar un xeado de tamaño xigante con crema de chocolate cada 5 horas para non sufrir un ataque. Osmar, sei que vas facer o que debes. Non vas a abandonar os necesitados de verdade. Ai, sí, con xarope de manteiga e 2 cereixas. Ui. Hoxe é o gran día, Non é hoxe cando che entregan esa pequena fortuna. E vostede como sa... Ah, claro. Teño que saber exactamente que cantidade lle vas doar á comunidade. As reformas do edificio deixáronnos en un patacón. E sen os cartos das túas multas que están anuladas. Por certo, estamos prácticamente na ruína. Pero aínda non me deron nada. Unha pequena fortuna implica unha gran responsabilidade, osteoporose. Xa falaremos outro día da bañeira de chorros tamaño olímpico para o meu apartamento. E do campo de golf de 300 buratos. E do heliporto. Bos días, señor Benny. Ola e adeus. Marcho para a praia, querido socio. Unha visita breve de só 12 semanas. Xa nos veremos cando volva. Pero, señor Benny... Ti tranquilo, non hai moito que facer. Deixeino todo escrito aquí. Despedir empregados? Para reducir custos, con 2 será suficiente. Vaya, teño que despedir 2. Non, cara de pan, escoita con atención. Queda con 2. Bota os outros 58. Pagar as vacacións de Benny? O que? Hola, señor Benny. A cama. Só necesito a miña cama. Stevie, por que marchas agora que ganei unha pequena fortuna? Non, o que marchas es ti, Osmar. Unha rebanda rica e fina como a ti non pode vivir nun cortello como a este. Transformei o teu cuarto nunha sala de xogos. Só lle falta a máquina de pinball que me vas comprar. E velaquí a temos. Osmar, encontrei un casco espacial de edición exclusiva dos Fartos Fantásticos en Pampei e iso custa 16.000 se mo compras igual xo deixo poñer. Ola, como está o meu curmán preferido? Ofrezoche a oportunidade de investir nunha película. Xa me fartei! Aínda non teño os cartos e a miña vida xa pasou polo batedor! Fora daqui todo o mundo! Diga! Sí, esa pequena fortuna. Isto quero facer con ela.
Doar unha pequena parte da túa fortuna ao orfanato é un xesto maravilloso pola túa parte. Unha pequena parte? Voulle doar toda a fortuna. Osmar, por favor, razoa un pouco. Podemos gastar a metade en min e o resto podes enterralo aquí se che peta, rañicas. Son o testamenteiro do señor Adamastor. Señor Osmar, entrégolle a súa pequena fortuna. Esa é a fortuna. A túa fortuna está ladrando, Osmar. Unha cadela? E onde está a fortuna? Esta é fortuna, señor. A Guau Terrier do señor Adamastor. Era a posesión que máis apreciaba. Pediume que lle entregase a súa cadeliña a vostede, a persoa máis divertida que coñecera. Sinto, podo explicalo. O certo é que non podo. Son un fracasado. Grazas, señor. É o mellor regalo que me fixeron nunca. A miña máquina de pinball, a miña sala de xogos, a miña felicidade. O meu mundo derrubouse. Ulala, Monsieur Osmar. Quere máis miñocas? Xa non son rico, señor Pierre. Só podo pagar o prato económico. Non, non pode ser. Gardei as mellores miñocas para vostede, o meu único cliente especial. Non sei que vou facer agora con elas. Que vou facer? Ei, creo que teño a solución.